Ola, bos días a todos e todas, bos días como sempre a todos os ribeirenses que nos queren escoitar. Esta vez comenzamos como prácticamente todos os días cos agradecementos. Agradecemento a nosa empresa senlleira, a Frinsa, o cual unha vez máis permite engrosar o banco de alimentos e a través do Concello facer o que son as aportacións ás entidades cas que vimos colaborando como Cáritas ou como ICE Renovación, en este caso ca entrega do que é un importante pedido de proteínas de pollo, non? Ese enlatado, creo que tan básico tamén para a alimentación. Por outra parte, decir que no material de reparto de mascarillas xa hoxe se vai a finalizar o que é todo o término municipal e, como sempre, decimos que se houbera quedado atrás algún veciño ou algunha vivienda, pois que chame a o que é protección civil. En canto a esta chamada desescalada e que o noso comercio maioritariamente decideu abrir o que é a partir do día 11, decir que seguimos colaborando ca Asociación de Empresarios, que xa lle foron entregado o material solicitado, que todavía temos algún material, e aqueles que non estén dentro da asociación, ca propia asociación poden pedir o material que crean conveniente. O Concello, en función da súa disponibilidade, pois o facerá a entrega, non? Pero digo porque teñen as dúas vías, facelo a través da propia asociación ou a través da solicitud no registro do Concello, non? Tamén decir que seguimos traballando no que é a oferta de facerlle chegar a aqueles alumnos que non tiñan posibilidade de internet, onde xa prácticamente se todo o internet a máis de 30 alumnos, e no que é entrega de ordenadores ou ben de tablets, pois tamén a 36 alumnos ou unidades foron requeridas para que podan seguir ca ensinanza, en este caso online. Por parte da Policía Local, pois onte tuveron un día máis tranquilo, fixeron o que foi un control ca Policía Nacional en puntos de entrada do Concello e hubo tan solo un requerimiento. Falando da Policía Local, a calqueira pode comprender que en estas fases xa de desconfinamento pois o traballo que vai a ter é maior, e por eso o que é a celebración de cumpleanos e que a Policía Local a través dun vehículo iba precisamente a dar esas felicidades, pois que vai a rematar o día 10 deste mes de maio, non? En concreto, pois prácticamente cando se acabe esta campaña, máis de 300 felicitacións de cumpleanos pois foron dadas. Por outra parte, moi importante, nós non vemos lógico en este momento de desescalada que un lugar concreto, como pode ser Oleiros ou como pode ser Valteiro ou como pode ser Iglesia da Riba ou Teira, que teñan que ver a súa posibilidade de paseo a un horario. Por lo tanto, nós entendemos que Ribeira ten 9 núcleos, de que os 9 núcleos 8 teñen menos de 5.000 habitantes e, por tanto, lle mandamos á Delegación do Goberno a solicitude ou aclaramento de que todos estes núcleos teñan libertad horario. Ademais, é unha cuestión que vai incidir positivamente no que é a apertura dese comercio e desa hostelería de proximidade. É dicir, se ao final temos unha hora ou dúas para pasear e os aforos están limitados ao 30%, eu comprendo que ningún queira abrir, non? Por tanto, en todas estas parroquias daríamos unha posibilidade a maiores que eu creo que é moi fácil de comprender. E por outra parte, decir que este sábado vamos a ter mercadillo do que é alimentación e mercadillo do que é plantas tamén. Vai a ser a última vez que este mercadillo se teña no Malecón. Por qué? Porque a semana que ven, a partir do 11, é dicir, creo que coincide o día 16, vai a haber de novo mercadillo, e ese mercadillo xa pode ter o que é textil, e polo tanto, a través da Asociación de Empresarios, das reunións que vimos tendo, pois o que fixemos foi ni máis ni menos dividir o textil, vai a ser en todo o que é a esplanada portuaria, e para a Plaza de España vai a pasar o que é alimentación e o que é venta de frutales e outro tipo de plantas, non? Polo tanto, esta semana vai a ser a última en que a alimentación se sitúe no Malecón. Por qué? Porque así permitimos que a semana que entra pois podan ser
todos os tan castigados comerciantes ambulantes os que puderan vir darlle traballo, que creo que tan necesario vai a ser que entre todos saquemos o barco adiante. E por último, o que son os vídeos. Temos 2 vídeos, un ribeirense que leva o nombre de Ribeira non só polo ser o presidente do Club Kempo Barbanza, sino sobre todo tamén polos seus éxitos como deportista individual, cos seus campeonatos do mundo, Iván Parada. E por outra parte, Rocío Barrio. Rocío Barrio é unha xornalista, presentadora, que saben que traballa tamén no programa Quen anda aí con Roberto Vilar, e polo tanto, bueno, tamén quixo colaborar. A todos, como sempre, moito ánimo, moita suerte. Estamos aí precisamente superando a difícil papeleta que tiñamos en riba. Ribeira se comportou como debía e creo que eso se está vendo, pois, gracias a Deus, en salir desta pandemia con éxito a maioría dos ribeirenses. Non podemos deixar no pensamento a aqueles 4 que non foron capaces de superar a enfermedade. As súas familias, como sempre, o noso pésame, o noso agradecemento polo esforzo que están facendo, e a todos os ribeirenses, ánimo. Arriba Ribeira. Xuntos, vámoslo a conseguir. Arriba Ribeira. Moi boas, amigos e veciños do Concello de Ribeira. Son Iván Parada, son deportista e representante do Club Kempo Barbanza. En primeiro lugar, quería agradecer ao alcalde, a Manolo, pola oportunidade que me dá de poder decirvos o bo comportamento que tivestes durante a etapa do confinamento. Agora que pasamos a unha segunda fase, por así decirlo, que podemos baixar cos máis cativos á calle, quero pedirvos que sexades tanto ou máis respetuosos coas normas de seguridade que se nos plantexaron. Penso que fixemos unha gran labor, non nos podemos olvidar tampouco de toda esa xente que mantivo o pobo en condiciones e que se nos brindou poder facer a nosa vida cotidiá da mellor maneira posible, que non nos faltara de nada. Tampouco me quero esquecer do comercio, darlle o meu ánimo e que todos xuntos vamos a sair adiante da mellor maneira posible. Arriba Ribeira, xa queda menos. Hola a todos, son Rocío Barrio e quería mandar un bico moi grande a todos os veciños e veciñas de Ribeira, entre os cales ademais teño vos amigos. Nada, cuidadevos moito, desde aquí mandovos todo o meu apoio, todos os meus ánimos, isto estamos pasando todos, estamos todos no mesmo, moita paciencia e a ver se prontiño podemos abraxarnos, bicarnos e festexar e celebrar a vida como nos gusta. Nada, moita forza, oxalá nos vexamos prontiño. Treat you better, just worse.
al mar, espejo de mi corazón. Las veces que me has visto llorar, la perfidia de tu amor. Te he buscado por donde quiera que voy y no te puedo hallar. ¿Para qué quiero tus besos si tus labios no me quieren ya besar? Y tú, ¿quién sabe por dónde andarás? ¿Quién sabe qué aventuras tendrás? Que lejos estás de mí, la la la, de mí, la la la, de mí. Reloj, no marques la hora, porque voy a enloquecer. Ella siga para siempre cuando amanezca otra vez. No más nos queda esta noche para vivir nuestro amor. Y tu tic-tac me recuerda mi irremediable dolor. Reloj, detén tu camino, porque mi vida se apaga. Ella es la estrella que alumbra mi ser. Yo sin su amor no soy nada. Detén el tiempo en mis manos, haz esta noche perpetua, para que nunca se vaya de mí, para que nunca amanezca. No más nos queda esta noche para vivir nuestro amor. Y tu tic-tac me recuerda mi irremediable dolor. Reloj, detén tu camino, porque mi vida se apaga. Ella es la estrella que alumbra mi ser. Yo sin su amor no soy nada. Detén el tiempo en mis manos, haz esta noche perpetua, para que nunca se vaya de mí, para que nunca amanezca, para que nunca amanezca, para que nunca amanezca. Hoxe vou-vos a contar un conto que pasou en unha aldea da India. Había unha aldea que estaba moi aislada, unha aldea moi lejana do sur da India, no que non había internet, nin teléfonos, e os seus habitantes nunca viran un elefante. Tiñan oído falar del, pero nunca viran un elefante. Nas afueras da aldea vivían xuntos seis homes maiores que tiñan unha condición especial. Estaban os 6 cegos. Entonces, entre os 6, axudábanse. O pueblo venerábaos moitísimo porque os tiña por personas moi sabias. E entonces, eles sempre desearon moito ver un elefante. Dixían, ojalá aquí houbera elefantes nos nosos bosques, porque
somos xa moi maiores, non vamos a ter moitas oportunidades para ver un elefante. E, bueno, na aldea había un mercader que sempre andaba acarrexando mercancías de un lado para outro da India. E por facerlle un favor aos 6 ancianos, un día trouxe un elefante á aldea para que o viran. E levaron ali aos anciáns. Entonces eles, claro, non podían ver, pero sí que o podían palpar. Entonces foron de un en un, todos emocionados, para ver como era o elefante. Foi o primeiro dos anciáns e, cando chegou o elefante, o que fixo foi tocarlle a barriga. E díxolle todo contento aos seus compañeiros: o elefante é como un muro, é algo como impenetrable, é como un muro de pedras pequeniñas e rugosas, é moi fuerte, non se pode nin mover. Entonces marchou e foi o segundo dos anciáns. E o segundo dos anciáns topouse cunha pata. Entonces, así como estaba tocando, girou arredor dela e díxolle: non sei por que dis que é como un muro, o sea, é máis ben como unha columna, ou como un tronco dun árbol fuerte e rugoso, imposible de arrancar, pero é máis ben como un árbol. Entonces, o terceiro dos anciáns, un pouco xa desconcertado polo que estaban dicindo os seus compañeiros, achegouse ao elefante e tocouno pola parte de diante, por un dos colmillos. Entonces, díxolle: pero que eu non sei por que decides que era como un muro ou como un árbol. Si isto é como se fora un sable, duro, fuerte e frío. Nunca vin cousa tan fuerte e tan lisa. Bueno, os outros xa non sabían que pensar. Entonces foi o seguinte ancián e tocoulle nunha orella. Chegou á orella e empezou a palpar. E dixo: pero, sendo tan inteligentes como sondes, por que dicides que é como un árbol, como un muro, e que é frío, se isto é como se fora unha mantiña, é suave, é flexible, é enorme, non se acaba nunca? Entonces, foi outro ancián. E tocoulle na trompa. Entonces, claro, estáballe palpando a trompa e dixo: pois, é que a min pareceme máis ben como unha serpiente. O sea, parece unha serpiente fuerte, grande e moi robusta. O último dos anciáns tocoulle no rabo. E cando lle tocou no rabo non comprendía ben por que os seus compañeiros dixeran todo o que dixeran. A el parecíalle que era como unha corda que estaba como atada con varios fíos, porque ao final da corda estaba deshilachado. Entón, pois, parecíalle unha corda. Os 6 anciáns puxéronse a discutir, cada un defendía a súa opinión, e todos querían ter a razón, porque, de feito, todos tiñan a razón. Aínda que estaban opinando da mesma cousa, e os 6 opinaron diferente, os 6 estaban engañados. Pero, casualmente, os 6 tiñan razón.